Identic 3D é unha empresa dedicada a facer infografías 3D, diseño de páxinas web e identidade corporativa, polo que formamos un equipo multidisciplinar co que podemos abarcar diferentes ámbitos. Está feito por 3 rapazas novas que están levándose ao proxecto a cabo, funciona moi ben como equipo de traballo. Si penso que é unha saída moito mellor e máis digna para os alumnos, poden directamente, sin invertir moito diñeiro, empezar a traballar pola súa conta, responsabilizarse directamente do seu traballo. Desta maneira formamos un equipo e somos nós as donas do noso propio empleo. A parte diso, permítenos poder ampliar os socios en caso de que necesitemos máis adiante. Cada vez tendemos máis ao persoal e realmente funcionando en equipo é como mellor se traballa e como máis futuro poden ter as empresas.